Ás 6 da tarde do día 5 arribarán as súas majestades a Ribeira. Farano a bordo de 3 tornas, as que desembarcarán no Porto Ribeirense, para iniciar un percorrido cheo de música, cor e espectáculo. Facemos unha gran aposta, que xa comezou tamén o ano pasado, por esos espectáculos itinerantes, por espectáculos que lle den pois máis movemento, máis vistosidade ao que é pois un dos actos máis importantes do ano no noso concello. Non vamos a contar pois cunha banda de gaitas, cunha banda de música e tamén con unha comparsa e unha charanga. Pero ademais este ano pois vamos a ter a animación do séquito do Capitán Nemo, a animación da Kenya da Arousa, que están pois formados por diferentes personaxes que veñen adornados con un montón de globos, e tamén vamos a ter pompeiros e mergulladores que os acompañarán, así como un desfile da compañía Cancún Quinqué, que é un espectáculo tamén itinerante que se chama Danza dos Paxaros, que está formado pois por paxaros na súa maioría de grandes dimensións e que veñen pois con grandes coloridos e cabezudos. A cabalgata estará composta por 10 carrozas que, ademais dos reis, transportarán a 180 cativos que compoñen o séquito real, grazas á colaboración de numerosas asociacións de todo o municipio. O desfile pois vai a pasar pola Rúa Malecón, Barreira, Galicia, Malecón de novo, Rosalía de Castro, alcalde Fernández Bermúdez, e rematará na Plaza do Concello, donde os reis pois van a ser recibidos tamén por ese Belén vivinte que vai a volver a estar agardando os nosos portais do Concello. Teremos uns fogos de artificio para rematar a xornada, logo de que os reis pois fagan tamén o seu discurso de cara a todos os ribeirenses que nos estén escoitando nesta plaza do Concello. E volveremos a ter a habitual recepción nos soportais para que todos os nenos pois poidan facer esas peticións de última hora ás súas majestades, ademais de poder pois saudalos de cerca.